e baixamos a Tarcade, proseguindo a nosa ruta polo certame da Camelia nos establecementos da vila. Irene Míguez, perruquería, estamos con Irene Míguez, non é? Boas días. Bos días. Vexo que tendes aquí un tren fabuloso de camelias, non? Un tren cheo a tope. É o primeiro ano que facedes? No, nos participamos desde que estamos abertos. Levamos 8 anos e 8 anos participando. E cal é a sensación? Vedes que resulta que a xente se fixa? Bueno, a xente vai moito máis ao castillo que aquí os escaparates. Hai que facer un pouco máis de publicidade dos escaparates porque non se chegan moito a Tarcade a miralos. Pero bueno, pouco a pouco, ano tras ano, van baixando máis e van mirando máis. Claro, neso consiste. Como se vos ocurre facer un tren neste caso? Pois a min ocurriuseme pois hacia novembro ou así. Entón gardei a idea, pero foi así unha idea que ven dun día para outro. E canto tempo vos leva preparar un... A min o tren, eu empecé esta semana pois a pintalo e tal, e as flores ten que ser no día, porque senón non chegan. O sexa que, nada, unha Hai que recoller, semaninha... sí, unha semana como moito. Estamos con Charo da tenda Rapaces diante deste, vamos, está precioso este escaparate, non? Bueno, xa ten estado millor. Sí, no, pero... Pero bueno, algo hai que facer, non? E den sacademos unha moto, unha Vespa. Pois dunha colección que temos de Vespas. Ai, mira. Mira, entón, esta é unha de tantas. E como se lles ocorre este ano dicir, veña, vamos poñer unha... Pois porque como había mola calidade de flor, dixemos panchero, escaparate unha moto. Anda, que pasa? Que este ano non había moita... No, a calidade de flor era moi mala. Veu o inverno quente, floreceron temprano e agora non había. Porque de onde sacades vos a flor? Das camelias. Pero que va roubando por aí polas naves? No, temos nós. Ao largo dos anos vamos facendo un plantío, entonces xa temos unha colección. Moi ben. Por exemplo, o ano pasado tamén participastes? Sí. E que puxestes o ano pasado? O ano pasado fixen un vestido, Un vestido todo de flor? todo de flor. Carai, e xa tiña que ver mellor flor que este ano, entón había? Bueno, sí, estaba mellor. Moi ben. E agora a esperar a ver Agora se hai po premio. ano. Ou a ver se hai premio. Bueno, a min o premio é que lle gusta a xente. Sí, non? Ese é o mellor premio que hai. Moi ben, pois polo de pronto a TV Soutomaior estános encantando. Bueno, Vale. alégrome. E agora, non sei se xa subiu o castelo. No, subirei mañán. Mañán. Moi Claro. ben. Pois entre o que hai aquí na vila, entre o que hai arriba no castelo, Soutomaior está de gala. Está de gala, está de fiesta de camelia. Exactamente, está vestido de flor. Estamos en Congelados Iceberg con Luz, que está aquí en plena preparación deste escaparate, non? Pues sí, claro que sí. Que lle chamamos este ano, como lle chamamos o escaparate? El escaparate mío es o furancho da camelia. O furancho da camelia, podemos ver que temos o viño, tinto blanco, Y aguardiente blanca y aguardiente de hierbas. co alambique, con todo aquí Y el licor preparado. café que también lo vamos a poner. Ai, mira, no, este é o máis festeiro de todos os que levamos vistos, ¿Sí? Sí, polo menos viño non vi un noutro, nin aguardiente tampouco. Después lo probamos. Bueno, tomamos unha cunca. Vale. Canto tempo levas preparando entre que recolles as flores? Pues empecé a recogerlas hoy por la mañana para que estuvieran fresquitas, Claro. claro. Y aún ahora acabamos de recoger todo y empezar a colocar el escaparate sobre una media hora, una horita por ahí. Que tendes a flor na casa? Sí, Tendes camelias? nosotros tenemos 14 camelios, pero claro, este año fue un año así un poquito malo para la camelia, está mucha estropeada, con mucho óxido y por el frío, por la lluvia, pero bien. Cantas especies diferentes de camelia tes no escaparate? Pues ahora en el escaparate tengo 6 clases. 6 clases. Claro, que lle dan un colorido, lle dan unha vistosidade Sí, preciosa. sí, sí. Caso que las blancas y las de color marfil, muy estropeaditas, por eso. O ano pasado tamén fixestes aquí... Sí, el año pasado y el otro, me parece que van 12 o 13 años. Carai. No, miras, ahí tengo algún trofeo, Vale, que temos aí a vitrina dos campeóns. E que foi o ano pasado, por exemplo, en que como foi o escaparate? El año pasado, pues puse, ¿cómo se llama? Máquinas de coser antiguas, todo a base de costura. Todo como adornado igual con camelia. Camelia, sí, pero basado en la costura.
Bueno, pois eu creo que este ano demos no clavo, eh? Sí, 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 sí. Hai que tomar unha taciña de viño para celebralo, porque logo o premio dá un pouco igual, non? Por supuesto, el caso es participar. Exacto, que a xente pasar, vexa, Y que disfrute lo de... Exactamente. Que deste disfrute escaparate. de los escaparates todos. Moi ben, pois brindando aquí con este viño, despedímonos. Mañán volvemos vernos no castelo porque tenemos a entrega de premios. Pues sí. ¿No? Haberá que estar ali ou... Sí, sí, a las 6 de la tarde estaremos todos allí reunidos. Moi ben, pois xa escoitastes, ás 6 da tarde, Pruébate de una también. con esta taciña de viño, despedímonos ata mañán ás 6 da tarde, a ver cales son os premiados, pero aquí o importante é participar. Exactamente. Saúde, luz. Boa tarde, hoxe domingo 13 de marzo, domingo da Camelia, día importantísimo en Soutomaior, onde estivemos mirando todos os motivos florais de camelia que había no castelo de Soutomaior e baixamos a Tarcade a mirar os escaparates que tamén estaban adornados. E hoxe, o día clave, é cando a resolución de todo o certame e o fallo do xurado, así que imos entrar a ver que acontece. Estamos dentro no salón principal do castelo, onde vai ser a lectura do fallo do xurado. E vemos que isto está cheo de xente, está sendo un éxito de asistencia, polo menos é o que parece. Ai, perdón. E imos ir seguindo e a ver que impresións teñen a xente que está disfrutando aquí dos stands da Camelia 2016. Veña. Aquí estamos, que o primeiro ano que vindes a Camelia? O terceiro, O terceiro, de onde sodes? daqui de Rondela. Ai, bueno, dai ao lado, veciños de Soutomaior. E que che está parecendo? Xa viches bastante ou estás xa mirei empezando? todo. Miraches todo, e a ver, que é o que máis che gustou? Ai, que tistamentes. Bueno, bueno. Temos Hai que tirar para casa. Cale o voso? a copa. Ah, moi ben. E bueno, e a competencia que tal? Como está este ano? Está ben, hai cousas moi bonitas, Se está difícil a cousa? Bueno, como todos os anos. Tiveches algo algún ano? Che tocou algunha pedrea ou algo? Bueno, pero o importante... Eu reintegro, Reintegro, o importante é participar, a que sí? O ben que se pasa. Sí. Ves xa os vexo coas camelias na man e os deberes feitos. sí. Xa mirastes todo? Xa miramos todo. E que tal? Están preciosas. Xa viñeron outros anos? Bueno, algún que ano. Todos los anos. Todos os anos? Todos os anos. Sí, é que veciña de Soutomaior? Sí, son veciña de aquí. É que este ano que como está, é máis bonito, hai menos calidade, Quizá un poquillo de menos calidade porque o tempo non axudou, pero bueno. pola flor, Hai non? nas moi bonitas. Digamos que a flor non está tan san como outros anos, ou No, está un poquinho máis oxidada pola chuvia, pero a camelia é preciosa. cal é a que máis lle gusta a usted? A min particularmente a japónica. A japónica, cal é? Porque eu ando aquí un pouquiño perdido. Cal é a japónica? De que cor é? Ai, aí temos rosa, non? Rosa paixón. Ah, mira, aquí temos a japónica. A verdade é que sí que é moi bonita, Está moi pequeniña. Pois nada, agora esperar o fallo do xurado. A ver. Que Deus reparta sorte. Non pasa nada, non pasa nada. Moi ben, pois moitas grazas, seguir disfrutando.